Todos a todas, benvidos á xente que ven de Lalín, creo que sodes do Laxeiro, creo, non? E me dixeron, e máis do ayer. Pois benvidos aos profesores e profesoras tamén, e por suposto a todos os do Camballón que estades aquí, aos compañeiros e aos alumnos. Bueno, eu vou facer unha breve presentación da persoa que temos aquí, que teño a miña dereita. O primeiro que vou facer é contextualizar isto, para que vos fagades unha idea de por que estamos aquí. Ben sabedes, os que estudades no Camballón, que a biblioteca, nosa biblioteca, está levando a cabo este ano unha campaña, vou dicirlo así, de divulgación da ciencia. É por iso que aquí tivemos no primeiro trimestre, estivo con nos Salvador Bará, que nos ensinou un pouco o CEO, falounos da astronomía. Hai un par de semanas que tamén estivo con nos Jorge Mira, que nos falou tamén de moitos aspectos da ciencia. Hoxe, o que temos a oportunidade aquí é de ter unha das personalidades máis sinxeiras de todo o contexto científico, non só de Galicia, porque ele é galego, supoño que xa o saberedes, senón de España e a nivel internacional no seu campo. Entón, creo que é unha sorte, un privilexio telo entre nós. Sabedes que, bueno, o seu nome é Ángel Carracero, que creo que xa aparece aí, xa ten un currículum vastísimo. Eu, cando me falaron de facer esta presentación, pois claro, eu temía de coller a información toda que ten do seu currículum e empezar punto a punto, e corría o risco de que fora unha presentación longuísima. Dicía, bueno, vai ser máis longa a presentación que o feito da súa exposición. Entón, claro, eu simplemente vos vou falar un pelín para que saibades quen é. É un profesor da Universidade de Santiago, da Facultade de Medicina, catedrático de Medicina Legal, polo tanto, supoño que algunhas de vos, na vosa formación profesional, vos ides cruzar con el. Teño aquí a miña chuleta, porque, claro, acordarse de todo é moi complicado. Pero vos vou dicir dúas cousas polas que vos vai falar, sobre todo, que o actual director do Instituto de Medicina Legal da Universidade de Santiago. A parte de iso, da Fundación tamén Galega da Medicina Xenómica, ten un montón de traballos feitos, de libros publicados, de colaboracións en revistas internacionais, nacionais, unha retaíla moi grande, traballos de campo, traballos na xenética en distintas facetas, de cancro, de xenética de clínicas, xenética de poboacións. É dicir, é vastísimo a súa produción científica. Claro, todo isto conleva os recoñecementos, os premios, tanto a nivel internacional como nacional. Eu teño recollido aquí premios, medallas otorgadas por sociedades científicas, como a medalla Castelao, a medalla de prata de Galicia, a medalla de ouro de Terra de Sallas, el natural de Santa Comba, que creo que é fillo predilecto da vila tamén. En fin, son unha cantidad de cousas, claro, que nos fan pensar que o feito de que este aquí é unha sorte. É unha sorte poder escoitalo, porque, claro, eu sei que a súa senda é apretadísima, pero tamén sempre atopa un oco para levar a cabo esa faceta divulgativa que deberían ter, non sei se todos os científicos, pero por lo menos algún deles, para chegarnos un pouco a nós, aos máis mortais, un pouco dese coñecemento que ás veces parece tan difícil de entender. Eu creo que ides ter a sorte de que temos un comunicador magnífico, vos vai a explicar moi ben todas esas cousas que ás veces se nos escapan. Como vedes aí, o título é as aplicacións da xenómica do mundo actual. Xenómica, non sei se vos ven a cabeza de onde pode vir a raíz, do xen, da xenética. E nada, simplemente vos vou deixar con el. Antes vos digo que cando remate, a ele encántalle que lle fagades preguntas. Se está aquí porque quere estar en contacto coa mocidade e espera iso, preguntas, interactuar con vos. De feito, el me dicía, permíteme que yo comente, dicía que non quería estar aí en riba, que lle daba unha sensación de estar moi distante de vos, que, claro, falas moito de como é a persoa que temos diante. Temos esa sorte, eu creo que idos disfrutar, como eu estou disfrutando personalmente, e quero agradecer en nome de toda a comunidade educativa do Camballón, da biblioteca do noso centro, e eu personalmente por todas as facilidades que nos deu para estar hoxe aquí con nós. Pois nada máis, de disfrutar da súa charla, e paso vos con o doutor Ángel Carracero. Bueno, pois
Pois moitas grazas pola presentación. Decirvos que, bueno, eu chamome Ángel, son de Santa Comba, que non é tan bonito como Vila de Cruces e Lalín, pero que é moi boa xente tamén. E que estou encantado de aquí de estar con vos, porque estar con xente de Vila de Cruces, de Lalín, con toda esta xente nova, para contarvos en pouco tempo que facemos no noso traballo, que facemos no noso grupo. Eu dirixo un grupo de xente, hai algún de Lalín, de xente moi boa, da que estou moi orgulloso. Son moitos, son máis ou menos 130. Hai de todo, de carreiras, hai moitos técnicos de laboratorio, hai biólogos, médicos, matemáticos, bioinformáticos, físicos, porque hoxe en día a ciencia é moi multidisciplinar. E tamén de xente de moitos países, porque tamén a ciencia é moi multinacional. Hai ingleses, alemáns, italianos e de moitos países. Hai de 14 países neste momento. E a verdade é que é certo que teño moito traballo e que sempre ando de aquí para lá, montado nun avión, pero tamén teño momentos bonitos no grupo sempre e momentos super agradables e super maravillosos como os aquí, que é o meu momento de descanso do día. E para contarnos que facemos, a ver como fago, porque sodes de moitas edades distintas, e moitos sabedes moito de biología e outros sabedes menos, pero sabedes como se entende todo. Mirade, se me queredes parar en calqueiro momento, parademe. A mí calqueira pregunta faime feliz. Se me preguntades ao final, felicísimo. Pero tamén polo medio. Non me gusta moito contar rollos. Sempre me gusta falar. Eu sei que iso é difícil, porque non estamos moi acostumados a falar. Pero, primeiro, quería contarvos iso que vedes aquí. Que a Terra, sabedes que se formou fai máis ou menos 4.500 millóns de anos. Fai moitísimo tempo. E ao principio, cando se fixo a Terra, non había vida. Nin había morte, nin había enfermedade, non había nada, había Terra. E pouco tempo despois, pero moi pouco tempo, máis ou menos 500 millóns de anos máis tarde, fai 4.000 millóns de anos, apareceu a vida na Terra. Apareceu seguramente no mar, pero isto é un pouco unha especulación. O que sí se sabe é como apareceu. Apareceu nunha forma dunha molécula que todos coñecedes, que son os ácidos nucleicos, que son o ADN, o ARN, o ADN. Soamos a todos o ADN, verdade? Porque esa é a molécula da vida. Todo o que ten vida ten ADN. E todo o que non ten vida non ten ADN. Non hai outra maneira posible de entender a vida na Terra. E a vida empezou porque esta molécula que na que traballamos nos todo, e o noso traballo é nada máis que traballar co ADN, é como, para que o intentades sempre ben, é como se fora un libro moi grande. Cada cousa que ten vida ten o libro ese, e o libro ten sempre, está escrito nun vocabulario de 4 letras, que os de segundo de bacharelato e tamén os de primeiro e os de, penso que do último da ESO, sabedes que son A, A, T, A, C e A, G, que son as iniciais de unhas sustancias químicas. E todas as palabras do libro son de 3 letras, nada máis. E o libro podémolo ler, sabemos que di, máis ou menos. E ali están as instruccións de todo o que somos. A partir dunha primeira célula, de que teñamos o aspecto que temos, de que se nos forme o corazón, o riso, o cerebro, de que teñamos as diferencias, uns o pelo dunha maneira, outros seamos máis altos, outros máis baixos. Ali todo está escrito. E igual dun piñón que nace un piñeiro entero e que medre, que morra. E todo ali, eso é basicamente o que é. E a vida empezou porque ese libro ten unha propiedade. Sempre vos contan o ADN, sabedes que din que é como unha doble hélice. Eu nunca entendín que era isto da doble hélice. Unha doble hélice, mira que son medio mariñeiro, pois isto da doble hélice nunca o entendín moi ben. Pero non entendo porque non din que é como se foran 2 fíos enrollados. Eses 2 fíos enrollados é o mesmo libro, pero o que ten son 2 cadeas que ten sempre, enfrente dun A hai unha T, enfrente dunha C hai unha G, de modo que son 2 cadeas complementarias que se poden separar. E se por aí hai as 3 CSGs, pódese facer, se hai máis, pódese facer outra cadea. E así empezou a vida. A vida empezou nada máis que separándose as 2 cadeas, dividíndose, facéndose outras e multiplicándose.
Eso foi o inicio da vida. E así empezou a vida. Había vida, pero non había morte, nin había enfermedade. Apareceron os primeiros organismos unicelulares que teñen nada máis que unha célula, como moitos microbios que se dividían. Pero chegou un momento que os organismos viron que traballando xuntos traballamos mellor. E aprenderon e apareceron os organismos como nós, os organismos que son pluricelulares, que estamos feitos de moitas células e que temos tecidos. E ali, o libro da vida tuvo que programar outra instrucción que foi a morte, porque sin morte non poderíamos vivir se non houbera instrucción de morte celular, que nós le chamamos técnicamente apoptosis. Mirade, sabedes cantos anos tedes de media? 15 anos, máis ou menos, ou 16. Sabedes cantos 15 anos, canto pesaría o vosso cerebro se as células non morreran? 550 kilos. E sabedes canto mediría o vosso intestino? Un pouco máis que daqui a Madrid, uns 700 kilómetros. Claro, é mellor que as células teñan programado morrer, porque se non morreran, imaginadevos todos os intestinos por aí, todos mezclando os intestinos, un lío tremendo. Entón, non ten moito sentido. Entón, se programou unha instrucción que foi morte. As células teñen que morrer. Este é o primeiro que vos quería contar, porque a morte é consustancial a vida. E sin morte tampouco poderíamos vivir. E cando falla a instrucción de morte celular, a iso chamámosle cancro. Pero tamén tuvo que programar outra cousa, que fora que de cando en vez de padres a fillos cambiara algunha letra, porque se non cambiara a letra todos seríamos exactamente iguais, e aparte de ser super aburrido, todos idénticos, tería outro problema. Se ven un virus ou cambia o clima, poden morrer todos os individuos dunha especie. Por iso, de vez en cando, cada millón de letras do libro, de xeración en xeración, cambia unha. Isto chamamos mutación. E as mutacións son boas moitas veces, porque son as que nos fan distintos, e as que permitiron a evolución, e as que permitiron que teñamos diferencias. Esa vos dicía que sin elas, sin esas diferencias, non poderíamos vivir. Pero tamén ás veces os cambios de letras non son bons, poden ser malos, e poden orixinar enfermedades. E por iso é que o xenoma é tan importante, pero ese cambio, esa mutación que orixina a enfermedade é un precio que temos que pagar por vivir, porque senón tampouco poderíamos vivir se fóramos todos iguais. Isto é no que traballamos nós, nese libro tan grande. Nós traballamos no xenoma humano. Ainda que temos algún veterinario no grupo, traballamos no xenoma humano basicamente. O xenoma humano é un libro grandísimo, ten máis ou menos 3.300 millóns de letras. Está metido en 23 tomos que lle chamamos cromosomas. Nas nosas células sabedes que no núcleo están os cromosomas, que son como son os tomos do libro. E temos 23 pares, un do pai e outro do nai. E colle o tomo 1 e o abre, a páxina 1, e lee ATC, GTC, ATC, así todo. O tomo 1 é grandísimo, é o máis alto, é o máis grande. O cromosoma 2 é un pouco máis pequeno, e así van todos hasta o cromosoma 22. O cromosoma, o par 23, é o par sexual. Os homes son os XY e as mulleres son XX. E ali todo está escrito, nese libro que vos decía. Vistedes alguna vez ADN? Non. Queredes verlo? Que pena que non, pero podedelo facer na casa. Queredes sacarlo na casa? Pois mirade, os que non vistedes nunca ADN, é facilísimo de sacar. Podedes sacar ADN vosso. De onde sacaríades ADN vosso? De onde? Un poñía aí das mans, que cortarse un dedo, pero eso é moi malo. Do pelo, mala idea, porque sabedes que o pelo non ten casi ADN. Ten un ADN pequeniño que xa vos contarei del, que se hereda polas nais, que se chama ADN mitocondrial. Pero ten un libro pequeniño de nada, non ten un ADN normal. Habría que arrancar os pelos todos dun. E quen quere? Non, mellor non. Outra cousa. Si oín sangre, saliva, sangre non é boa idea porque os glóbulos rosos, que non teñen núcleos condenados deles, non teñen cromosomas. Nada máis que nos blancos. A idea que nos como nos gusta traballar é con sangre, pero saliva é boa idea. Saliva
O que pasa é que para ver un ovilliño de nada tendes que encher unha cunca de saliva. Podedes cuspir todos, pero son unha porcallada. Por eso, o que podedes facer mellor, sabedes que? É quitalo de outra cousa que teña ADN. Todo o que ten vida ten ADN. Sale moi ben con guisantes. Collede guisantes, guisantes congelados, vale? Colledes un puñiño, sempre, isto é ben fácil de conseguir. Colledes un puñiño de guisantes, ou fresas, esta época. Lle metedes aos guisantes, por exemplo, lle botades nunha cunca tanto de auga como de guisantes. Un puñadiño de nada e outro tanto de auga. Eso, machacades eso, esmagades eso ben, ou ben se tendes unha batidora moito millor, facedes poa, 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 e tedes unha papa verde. Colades con un colador, colades eso a un vaso, e tendes un líquido verde. Sabedes por que verde, non? É porque son verdes os guisantes. Que? Por a fotosíntesis, por algo que lle fai a fotosíntesis. Exactamente, moi ben. Pois, pero mirade, tendes un líquido verde porque as aspas da batidora romperon as células, por eso saliu a clorofila. Pero non rompen os cromosomas, porque son moi pequeniños e escapan das hélices do guisante. E os cromosomas tenden a facer grumos, tenden a pegarse uns con outros. Para separalos, o primeiro que hai que botar é un deterxente. Nos colledes unha lavavixelas calqueira. Outro día os meus rapaces utilizaron coral vajillas con aloe vera. Vale, con aloe vera. Lle botades un chorriño, porque sabedes por que funciona un deterxente? A que non? E nunca vos preguntastedes por qué? Pois esta é unha idea preguntarse o porqué das cousas. Mirade, funciona porque calquera porquería que tendes, unha mancha, son cousas que están pegadas. E o deterxente, cada molécula, a rodea con outras moléculas que se chaman iones. E por eso quedan separadas. E a augas as limpa, quedan dispersas. Por iso funciona. Isto fai igual. Os cromosomas quedanse todos separados e agora os podedes romper. Nos no laboratorio rompemos os cromosomas para que se libere o ADN, porque o ADN está metido dentro como a presión. Demos conta que o ADN é como un fío moi largo. O ADN dunha célula mide 2 metros. Está metido nos cromosomas como a presión. Pero claro, nos no laboratorio utilizamos proteínasa K. Tendes proteínasa K na casa? Estou seguro que non. Nin tan siquiera no colo. Pero mirade que ides ver que na casa hai sempre unha cousa que é unha lata de piña. A que hai latas de piña? A que nunca se compra. Esta é unha cousa que se transmite de pais a fillos e se compran e están ali. Entón, abrides a lata de piña, comedes a piña. O sugo da piña ten unha sustancia que se chama papaína, que rompe os proteínas e rompe os cromosomas. Lle botades un chorriño e remexedes. Acordadevos que lle botastedes o lavavixelas, un chorriño, e o sugo da piña, outro chorriño, e remexedes. E agora o único que necesitades é como un tubo ou calquera cousa de cristal cilíndrica, así alargada. E lle metedes o fondo, se é un tubiño, nada máis que 2 dedos, unha cousa así, 1 centímetro ou 2 do líquido verde. E o resto o enchedes con alcohol, que tamén aí sempre nas casas hai un bote que pon alcohol etílico. Colledes ese bote de alcohol etílico, o enchedes e veredes como para arriba sale, os libros chamanlle un oviño blanco, pero máis ben é como se fora un moco. Eso é o ADN. E todo o que ten vida ten esa ADN. Ten esa ADN. Ter o libro era moi importante porque noso libro podémoslo ler. Ler o libro é importantísimo porque se vos digo que ali está as claves das nosas diferencias e as claves de que se forma o corazón, de que se forma o cerebro, tamén está a clave de moitas das nosas enfermedades. E o libro non se pudo ler hasta que este señor que vedes aquí, que morreu fai 4 meses, é o que eu máis admiro da historia da ciencia, descubriu como ler o libro. Chamábase Friedrich Sander.
E por descubrilo, deronlle o seu segundo premio Nobel de Química. Levou 2 premios Nobel. É a única persona que levou 2 premios Nobel de Química. Porque descubriu algo importantísimo, como ler o libro. Ele, cando descubriu isto, cando lle deron o premio Nobel, eu estaba en Suecia, que é onde dan os Nobel. E tuve a sorte de que nos veu a contar ao noso centro como se facía eso, como se podía ler o libro. Vamos, quedamos todos flipados. Isto que vedes aquí, a esquerda, é como o primeiro que fixemos no noso centro onde eu traballaba para ler o libro. Cada liña, máis ou menos, é unha letra. Nos estuvimos traballando un mes para ler isto que deben ser 60 letras. Eu pensaba, o xenoma humano é imposible de ter, porque se ten 3.300 millóns de letras e tardamos un mes moitos traballando en ter 60, isto vai levar moitísimas vidas de moitísima xente. Pero confundíame, porque apareceron unha serie de descubrimentos que fixeron que todo fora moito máis deprisa. Un tipo moi tolo, que non é tan simpático como Frederick Sanger, que lle deron tamén o premio Nobel, que se chama Kalimuris, descubriu a PCR, que é como fotocopiar páxinas do libro. E os químicos descubriron os coloríns, que eso facilitaban as cousas, e os físicos descubriron como facer todo en tubillos moi finiños, que son capilares. Isto que vedes aquí é unha secuencia de ADN, que vedes, estas son as letras, non vedes aí TC, TCA, TC, todo eso. Non se ve moi ben, pero salvo sei. Esas son as letras, é como facemos no laboratorio. Eso permitiu que moito antes de que se pensaba, se puido lanzar un proxecto internacional que os de bachillerato saben del, que é o proxecto Xenoma Humano, que foi un proxecto para ter o libro do ADN humano, para ter todo o xenoma humano. Lanzou o goberno de Estados Unidos e contribuíron os gobernos de outros países, pero entre eles non España, porque apostamos sempre ben pola ciencia. Isto lanzouse no ano 1990. Traballaron moitos miles de científicos e costou moitos cartos, pero en 12 anos tiñamos o libro do xenoma humano. E desenvolveuse unha ciencia nova que se chama bioinformática. Bioinformática é xente que entende de xenómica e que entende de ADN e que entende de informática. Porque así a mí se me dan o libro inteiro, eu quero, que é como a Catedral de Santiago, eu quero mirar o tomo 14, página 15, como fago. Pois os bioinformáticos dan as ferramentas para poder mirar no meu ordenador. Isto, pois, provocou unha revolución tremenda que é o feito que no que traballamos nós. Ter un libro que fixo que poidéramos diagnosticar moitísimas enfermedades e que poidéramos tamén solucionar moitos problemas forenses, que son as dúas cousas que vos vou contar. Primeiro vos vou contar a parte clínica, que é onde traballa máis xente do grupo. Traballamos no Hospital de Santiago, pero traballamos para todos os hospitais da rede do Sergas, que é o noso servicio de saúde, para toda Galicia e para moitos sitios do mundo que nos piden analizar enfermedades raras. Temos moitos casos, porque isto foi unha revolución en medicina tremenda. Temos hasta 30.000 pacientes por ano. Moitos son nenos, pequenos. Outros son maiores, pero normalmente as enfermedades xenéticas son máis típicas da primeira infancia. Ainda que hai de todo. E poden pasar cousas moi distintas. Moitas veces o que pasa, estes son os cromosomas. O máis gordo que pode pasar é que perdamos un cromosoma ou que teñamos un demais. Ten un cromosoma, como non sea un cromosoma sexual, que non valen para moito, é un problema incompatible ca vida. Pero ter un cromosoma demais dá moitos problemas. Por exemplo, se este é o cromosoma 1, ou 2, ou 3, sabedes que están ordenados por tamaño. Se no cromosoma 21, en vez de 2, temos 3, eso é un síndrome de Down. Que se sabedes que son rapaces que teñen discapacidade intelectual, pero tamén moi boas cousas. Pero teñen problemas. Bueno, ás veces poden pasar cousas máis pequeniñas. Estes rapaces que vedes aquí como outros, o que lles falta é un anaquiño de libro. Non un libro inteiro. Moitas veces con que falta un pouco de libro xa é un problema grave. Este é o cromosoma 7, o tomo 7. Estes rapaces que se chaman síndrome de Williams, faltalles un anaquiño. Eu sempre os teño de exemplo porque me caen moi ben. E porque son rapaces que teñen... Bueno, porque é unha enfermedade rara.
hai como 100 casos en Galicia, máis ou menos. Haberá 1000 en España. Son rapaces que ao faltarles este arco de libro, estes son os capítulos do libro que lle falta. Os capítulos do libro que teñen unha instrucción chamámoslle xenes, de aí a palabra xenética e xenómica. Son estes que vedes aquí. Moitos ainda non sabemos para que sirve. En todo o libro do xenoma temos 25.000 instruccións. Moitos non sabemos, pero gracias a eles empezamos a saberlo. Vedes este que pongo aquí, ELE, que é así como se chama. Este, o que ten unha instrucción para que se forme a aorta, que é a arteria principal que sale do corazón. E como non o teñen, a aorta teñen problemas con ela, e hai que operalos. Moitas veces estes van a ter problemas desos sempre seguro. Pero, gracias a eles, sabemos para que vale ese xen, e moitas outras enfermedades se poden curar. Pero, lles faltan tamén todos esos. E que lles pasa? Mirade, son rapaces que teñen discapacidade intelectual moi grande, é máis profundo que o dan. Pero, eles teñen moito porque non poden, teñen a concepción espacial moi mala. Se mandas, pinta unha casa, fan 4 puntiños así, espaciados. Porque eso non entenden ben. Non entenden, teñen problemas moitas veces para subir escaleiras. Porque non é que non vesen as escaleiras, non entenden terceira dimensión. E por iso tropezas. Teñen hiperacusia, teñen oído finísimo. É un oído que teñen moita a musicalidade moi ben conservada, poden ser músicos excelentes. Mirade, o primeiro violinista da Orquestra de Cámara de Estocolmo é un Williams, casi non pode falar, pero pode tocar como Sansos. E logo teñen unha cousa moi simpática, teñen hipersociabilidade. Para eles o máis importante do mundo é facerse amigo vosso. O que me ven por aí, sempre que é fillo dunha compañeira, que se chama Luis, que ten un Williams, ten este síndrome, sempre me ven e me tira así do pantalón e me di: hola señor, que día tan bonito hoy, verdad? Ainda que chova chuzos, e tanto lle ten. Ti lle di: sí, Luis, e botas así un sorriso espectacular. Ao cabo de 5 minutos, de 2 minutos, antes está tirando outra vez: hola señor, que día tan bonito hoy, verdad? E así todo, de hola señor, e ti: sí, Luis. Pero, porque para eles iso é importantísimo, que facerse amigo teu. Mirade que son de rapaces aquí, pois se podedes unha foto de todos vos, e logo un de vos aparte, a ver quen é. Eu tardo 10 anos, porque eu son un desastre con eso das caras. Pero eles, antes que calquera de vos, din este, e acerta. Pero se moitos de vos estades cas mans abertas e con unha sonrisa, e outros estades con un coidelo na mano e con pinta de asesinos, e lle preguntades: e que opinas destes? Eles din, sempre: son todos moi bons, podo facerme amigo deles, porque non entenden o sentido do mal. Por iso, hai un sen por aquí que nos sobra. Non sei cal é, pero igual máis nos valía un tempo. Pero o que máis vemos son cousas máis pequeninas, porque moitas veces simplemente con que cambie unha letra, unha mutación que cambie unha letra, xa pode ser un problema tremendo. Isto é o que ocurre con casi todas as enfermedades. Moitas veces simplemente cambia unha letra. Pero é fácil de entender, porque imaginadnos unha instrucción, estamos feitos de instruccións. Que o cerebro se forme unha instrucción, que o corazón se forme unha instrucción. Si poso unha instrucción con palabras de 3 letras, como son, que diga, por exemplo, con ese sol hai máis luz, sabedes que son palabras de 3 letras, e cambiades unha letra e di, con esa sal hai máis luz, esa é outra instrucción. Esa proteína non funciona, esa instrucción non funciona. Por iso, estes son a maior parte dos problemas. E moitas veces, como isto que vedes aquí, os xenes que poden fallar poden ser moitos. A morte súbita en rapaces de vosa idade, morrer pataplaf do corazón, que lle pasa a algúns deportistas, e a xente que non é deportista, pero vos somos polos deportistas. Como se chamaba un que era Ejarte, non? Puertas, sí. Pois estes morreron, pero morre moita xente que non son famosos. Esos sempre son que calquera destos xenes pode ter un cambio dunha letra. E son moitos. Antes non se podían analizar, pero hoxe en día podemos analizar porque se inventou outra cousa completamente nova, que son os secuenciadores de nova xeneración. Que apareceron os secuenciadores que somos quen de secuenciar, de ler o libro do xenoma nun día.
Eso que tardáramos 12 anos e costou miles de millóns de euros e traballaron miles de científicos, aquí no noso laboratorio estamos facendo un ao día e costanos 1000 euros. E aparte do xenoma que realmente ten instruccións, que se chama exoma, isto facemos 2 ao día. Imaginadnos como cambiaron as cousas e podemos diagnosticar todas estas enfermedades e aprender moito, moito máis de outras. Claro, necesitamos tamén moito recursos informáticos, porque un xenoma non cabe nun ordenador, ten un terabyte. Pero nos sometemos a un cable de fibra óptica que sale do noso laboratorio, que se vai ao Centro de Supercomputación de Galicia, onde hai un ordenador impresionante, moito máis grande que esta sala, que se chama Finisterre. E ali temos metida unha parte, alquilámola nós, e metemos ali os nosos libros de ADN para mirar e que os nosos bioinformáticos podan traballar. Unha cousa na que traballamos moito é no cancro. Sabedes por qué? O cancro é sempre un problema do ADN. Algúnas veces se hereda, pero é raro que se herede. Heredanse algúns cancros de mama e algúns cancros de colon. Pero sempre é un fallo dunha instrucción do libro que fai que a célula non se poda morrer. Xa vos decía que temos instruccións de que a célula se morra. Se fallan esas instruccións, é un cancro. Algúnas veces as instruccións fallan desde o primeiro, pero moi rara vez. Xa vos digo que isto é un porcentaxe de cancros de mama e de colon. É importante en Galicia cancro de mama porque hai unha mutación que temos os galegos que non teñen o resto do mundo e que representa o 10% dos cancros de mama. Un cambio de letra, nada máis, que non sei por que se fixo aquí tan popular. Pero o resto non se hereda. O resto son cambios de letras, pero que se producen, por exemplo, no pulmón ou no intestino, pero que non as temos en todas as células do corpo, que son producidas por radiacións, ou polo simple azar, ou polos alquitráns do tabaco, ou pola radiación, por moitas cousas. Pero eso non se hereda, pero é o cancro. Pero é importante saber que pasa, porque según a letra que cambia ou o xen que cambia, iso importa para o diagnóstico e o pronóstico. Por exemplo, somos as leucemias, que son cancros do sangue. Hai algunhas